Boa tarde, dicía, moitísimas grazas por estardes aquí nesta presentación. Antes dicía o perfecto que é a primeira presentación deste libro, ainda que non o pareza, porque a verdade é que xa tivo bastante percorrido pola prensa. De feito, hoxe estiveron a gravar con perfecto un espazo para o Zigzag, no? Da Televisión de Galicia. E estamos moi contentos de que o libro estea tendo esta repercusión, porque coido que o merece. É unha obra destas que se publican bastante pouco en Galicia, de divulgación histórica, e sobre todo divulgación biográfica. Dentro da pouca produción que hai histórica en lingua galega, coido que a biografía é unha desas grandes lagoas que aínda temos que ir enchendo pouco a pouco, porque hai moitos persoeiros que quedaron aí un pouco nas tebras da historia. Algúns non se coñecen en absoluto, outros coñécense pero dunha mala maneira, e coido que o Joaquín Baamonde está nesa categoría, non? A día de hoxe sabíamos algunhas cousas del, especialmente que formaba parte da famosa xeración doente, da que logo falará o perfecto, e sobre todo porque fora inmortalizado nunha novela de Emilia Pardo Bazán. E claro, os personaxes cando pasan a inmortalidade pola literatura, iso ten un risco, que a literatura non é historia. A literatura basease na ficción, na fantasía, e moitas veces quen lé a vida de alguén como trasunto literario cae na tentación de pensar que o que se fala del é real. Coido que na traxectoria e sobre todo na perspectiva histórica que temos sobre o Joaquín Baamonde pesa un pouquiño iso, porque non é o mesmo formar parte dunha novela de alguén descoñecido que formar parte dunha novela de Dona Emilia, no? Que é casi unha institución en Galicia. Entón, pois, creo que se sucederon unha serie de malentendidos. Hai algúns libros, non sei se o perfecto falará diso tamén, pois que dixeron determinadas cousas sobre Joaquín que non eran certas, empezando pola propia Emilia Pardo Bazán. E este libro que busca justamente pois restituir un pouquiño a memoria de Baamonde e contar sobre todo un aspecto que era o máis descoñecido del. Ata agora pensábase que era un autor pois de pouco éxito, non? Unha especie como de gran promesa, non? Se fose un futbolista estaría aí na canteira, pero nunca chegaría á primeira división. Pero neste caso dámonos conta de que tiña unha carreira sobranceira, o que pasa que estaba do outro lado do océano, nun tempo onde as noticias non corrían tanto como hoxe. Non é que fosen departamentos estancos, é dicir, a xente pois, tiña información dun lado do outro do océano, pero podíase pasar máis desapercibido do que sería hoxe en día, non? Entón, ese foi o traballo no que se centrou o perfecto, en pescudar nesa, podemos chamar, aventura austral de Joaquín Baamonde Cornide, que é moi simpática, non? É dicir, é como moi florida, non? Ata daba para unha novela ou incluso para outra novela ou incluso para unha película, non? É dicir, imaginarnos ese rapaz orfo, ademais, que ten así unha serie de condicionantes moi literarios, chegando a un país que non coñece de nada, un país que está como en construcción, como era o Paraguai do século XIX, e chega a estar pois rodeado das máis grandes elites republicanas, que non ten nada que ver coas elites que se encontraba aquí en Galicia e en España, non? Inda que fosen ao mesmo tempo o tipo de relación entre o que sería a gran burguesía, a nobreza, o clero, era moi distinta da época pois dese finisecular, no? Da restauración borbónica en España, que nesas repúblicas que estaban empezando a eclosionar, no? Eran moi diferentes ambos espazos, e por iso seguramente Joaquín tivo oportunidade de medrar aí, no? Mellor en España sería moito máis difícil. De feito, cando volve intento mesmo, veremos despois en que acabou a cousa. Nada máis, simplemente volvervos dar as grazas, darlles grazas a Cartabón por acollernos de novo, como sempre. Aquí estamos moi felices e moi cómodos, e nada máis, deixo vos co perfecto que xa vos contará. Espero que non vos conto o libro, que é o seu costume de contar todo o libro para que non teñades que compralo. Espero que vos deixe con ganas de comprar o libro. Non conto só o libro, conto máis. Contas, efectivamente. Máis porque pon o libro. E tú conta demais, pero despois di, bueno, pero estas cousas están no libro. Ai, pois moitas gracias a ti, que xa estou acostumbrado a que, non sei, os últimos tempos de facer así moitas presentacións. Somos parella xa contigo, de presentación. Sí, xa non ven. Hoxe faltanos a Cristina, que tamén é outra asidua das nosas Ela solamente se sale un Lobariñas, non é Lobariñas, un Lomerio, xa non. E a Cartabón por ofrecernos o sitio, e a todos vos que estades aquí, para escoitar aquí a falar de un artista, Joaquín Baamonde. É dicir, un rapaz que eu digo non son especialista en arte, pero sí que me gusta conocer a historia e, sobre todo, é dicir, a historia das nosas terras, a túa, a miña, da Marta, da Cristina, entón?
E entonces hai unha cousa que te me pregunta, que ten que ver o Joaquín Bahamonde con Sendelle e con Crecente? E digo, pois, non ten, pero ten. Por qué? Porque a historia naceu ali. O sea, o que eu fixera este libro naceu ali. E naceu ali cando eu estaba a investigar a Marcelino Gómez Arias, ese libro que foi a miña primeira publicación, e estaba facendo unha investigación en América, e me encontro que necesitaba ver documentos, e me encontro cunhas memorias que era este señor. Este señor era un rico, moi rico, un abogado, emigrante asturiano, que era o líder dos republicanos españois na Argentina, contrario ao Marcelino Gómez Arias, que era dos dous sectores. O Marcelino era o radical e este, digamos, era o republicano burgués. Entonces, para aquela historia, pois eu encontrei coas memorias deste señor, e lendo as memorias encontrei unha historia que me chamou moita atención, que era o relato que ele facía de como atopara un rapaz que lle ofreceu uns cuadros que ele pareceu unha maravilla, que ellos comprou, e ele fai describe tal, unha cosa que aquí o veredes cando fixades o libro e tal, e que despois ele fixera todo o posible por dalo a coñecer. Entón digo, pois esta historia é unha historia que a gente ten que facer, non? Entón, bueno, eu sigo investigando que hai publicado sobre Bahamonde. O Bahamonde coñecía o nome e algúns cadros del, como pode conocer calquera persoa que vai polos museos e ve algún cuadro de Joaquín Bahamonde. O meu coñecemento sobre Bahamonde era ese, pero dediqueime a investigar que había publicado sobre el. Entonces houve unha cousa xeral, que todas as publicacións que había de artigos e de xente que escribira sobre el, incluída a propia Pardo Bazán, que fai unha novela ca súa vida nos últimos anos, tiña unha cousa en común, que todos decían que do que era a vida de Bahamonde no tempo que estuve en América non se sabía. Tanto é así que hai unha estudiosa como é Marina Mayoral, unha estudiosa das que máis ten estudiado a Pardo Bazán e que se preocupou pola historia de Bahamonde e chegou a escribir unha cousa así como decía: lo que hoy sabemos de Bahamonde como persona procede de La Quimera, que é a novela da Pardo Bazán. Nadie en su época dio otra imagen de él y hoy han desaparecido los que pudieron haberlo conocido. La figura del pintor gallego es inseparable de la de Silvio Lago y esta es obra de Doña Emilia. Silvio Lago é o protagonista de La Quimera, que Emilia lle cambia o nome de Joaquín Bahamonde e lle pon Silvio Lago. Entonces, isto significa que non se coñecía nada, prácticamente nada, do que pasara na primeira etapa, que cando ele era case neno, en América. E entón aí foi no que me centrei eu. Costoume moito porque a Argentina non ia ir, non podía ir, e a través de contactos e con hemerotecas e con a Biblioteca Nacional Argentina e con a Biblioteca Nacional do Paraguai e con algunhas persoas fun buscando que eu iba estudiando onde podía estar, onde puido andar el, e entonces ia dicindo, bueno, pues aquí pode haber algo del, entonces funlle preguntando, e as cousas que fun localizando funllas pedindo, mas mandaron moi amablemente, non me cobraron nada, porque eu dicía, mira, como non podo ir aí, por favor, escanéeme isto que haxa, estas revistas e tal, e eu pago o que sea e tal. Me mandaron todo sin pagarlle nada, e con eso puiden eu poñer os dibuixos que aparecen aquí, que son casi 100 dibuixos dos que el publicou en esa etapa en América. E despois, a través de ler moita prensa, por exemplo, no caso do Paraguai, pois ler todo o que a prensa publicaba naqueles momentos sobre Bahamonde. Co cal, temos unha historia que é a primeira etapa do Bahamonde, de un Bahamonde famoso, que nace no Palacio Presidencial do Paraguai. O sea, el desde o día que coñeza a este señor Rafael Calzada, este señor leva con el a Asunción á boda, este vai casar ca filla do presidente do Paraguai, e leva con el, e ali o presenta a toda o día do banquete, que foi o banquete máis fastoso que houbo
en toda a historia do Paraguai, e ali presenta a Joaquín Bamonte. Ali, desde ese momento todo o mundo quere os seus retratos e el se queda ali 4 meses a pintar. Cando volve a Argentina, xa a prensa xa publicara moitas cousas del, entonces aí empeza un período de que ele é un dibuixante de que dibuixa nas principales revistas ilustradas, e que fai un tipo de pintura, fai dibuixo e pintura ao pastel, que debeu pintar tanto que todos os escriben sobre el din, decía un amigo del cando el se veu pa aquí, decía, non hai nadie, ninguna familia en Bos Aires que se precie que non teña unha obra de Bamonte. Estamos a falar dun rapaz que tiña nesa época 20 anos. Publicou en moitas hai referencias de que publicara dibuixos e ilustracións en moitas revistas que non eu non as dei localizado, pero das que localicei aquí van reproducidas todos os dibuixos, son algo así como uns 100 dibuixos que foi os que dei localizado. A cuestión é que a partir de aí ele empeza a súa vida, é unha vida de novela. Todos os que falan sobre el falan da vida novelesca de Joaquín Bamonte, e é unha vida moi cortiña, pero claro, é unha vida que el pasa de andar pola rúa a aparecer como o grande pintor, onde todo o mundo lle pide cosas. El nese momento, cando xa ten ese período que son 3 anos de éxito na Argentina, decide volver, porque non era esa pintura, eso foi unha etapa, eso facía a perfección, era o que dominaba o pastel, que non había nadie que o dominara como el e que fixera os dibuixos que facía el, e entonces el decide vir para aquí porque el quería aprender cos pintores europeos que naquela época eran os que estaban en boga, os impresionistas, por exemplo, que ten unha das corrientes. Entonces el deixa a Argentina e se ven, claro. Pero aquí, claro, pues nadie o coñecía, e entonces a partir de aí empeza a súa historia de dicir, no, a anterior non existiu, a anterior é esta que está aquí, que contamos fundamentalmente neste libro. E entonces aí ten el, o sea, unha vez que chega, el di que non quere facer retratos, eses retratos son, el di que xa está cansado de pintar caras bonitas, que ten que agradarlle aos seus clientes e que tenos que facer unhas cousas así moi preciosas e tal, e que eso non é o del, eso non é arte, o sea, eso non é arte. E entonces el vense para facer outro tipo de arte, pero cruzase ca Emilio Pardo Bazán. El vai a Meirás. Meirás era a granxa de Meirás, non as torres de Meirás. Cando el chega, as torres estabanse a empezar a facer, e entonces aí empeza a segunda etapa dele. A segunda etapa, que lle fai un retrato a Dona Emilia, fai un retrato a Dona Emilia, que é este retrato, do cal non existe hoxe. Esta é unha fotografía, e esta é unha fotografía dedicada por Emilia a Eduardo Pondal, e o retrato non existe, pero Doña Emilia queda tan sorprendida por ese retrato que di que nunca lle fixeron un retrato igual, e que levaban retratados os artistas máis importantes da tal, e que sempre a deixaban fea, e entonces que ela quedou maravillada e dixo, pero este rapaz onde sacou esta arte? Isto é imposible. E claro, evidentemente, o sea, el tiña uns anos de unha trayectoria detrás que ela descoñecía. Non sei se llo preguntou, o que pasa que ela despois ao mellor a coñeceu, porque claro, el despois conviviu con ela profesionalmente os anos hasta que morreu, pero ela decidiu ignorar esa parte anterior, e entonces ela aparece como na novela, que é o que se vai coñecer a partir de agora, como que ela é a descubridora de Joaquín Bamonte, e que o seu éxito empeza aí, desde o día que ele fai ese retrato.
A historia é que ela presentou retrato en Madrid, por o seu salón pasaban todas as alta sociedade madrileña, pasaba por os seus salóns a dar festas, a tomar café, a chocolate, tomaban chocolate, non ten. Invitabas a tomar chocolate, pasamos, e todo o mundo empezou a querer retratos del. El foise para Madrid e meteuse nunha roda de traballo facendo sempre o mismo, este tipo de retratos, e el non quería iso, e entonces empezas a amargar, el empeza a amargar, empeza a maldicir o que está facendo, que eso non, el non ten que facer outro tipo de arte, eso non é arte, e ten moitas discusións con a doña Emilia, porque a doña Emilia decía, pero joder, como vai dicir que non é arte se o retrato máis maravilloso que me fixeron a min é ese tipo de retrato, e toda a xente que son as súas os seus círculos quere ser retratos. Como va, onde vai dicir, pero tú estás parvo, como vai dicir que eso non é arte? Eso é arte, é un arte, pero si unha arte, esa delicadeza, esas perlas, non hai nadie que dibuxe como dibuxe isto. Eso faino, convirteo no retratista máis famoso de Madrid. O sea, chega a ser o retratista máis famoso, que nadie quería outros retratos, eran todos. Por iso el fixo centos de retratos en pouquiño tempo. Bueno, a cuestión é que el está así, el está amargado, quere facer outra cousa, outro tipo de pintura, el di que non é arte, a dona Emilia di que sí, el di que non, e que eso que non é arte, e que ela que entenderá moito, pero que non, que el sabe o que quere, e entón que el quere ir a París, que ese deprimente, o ambiente de Madrid é deprimente, que esa sociedade non sabe nada de arte, non sabe de nada, e tal, e que, o sea, aí si quere facer o que el quere, ten que irse a París, a aprender cos grandes. El en París estuvo moito, todos os anos iba a París aos museos, iba a Londres, iba a Bruselas e tal, iba polos museos a mirar. O único que consta que sempre estuvo repetido que non lle dera tempo que non fora a Italia. E entonces, pois en esas cousas está cando chega un momento que decide que se vai a París, que se vai a instalar en París, e, bueno, a cuestión que el enferma. Ten 29 anos, enferma de tuberculosis, e tense que volver, e aí a doña Emilia trata bastante mal, porque dille, empeza a escribir, ela escribe que bueno, que o que pasara a moda, entonces ela agora estaba en crisis, non pintaba, non tal. A verdade que non pintaba porque non podía pintar, estaba a morrer. Ben e ingresa en Alicante, en Busot, nun hospital de tuberculosos, entonces el escribe unha carta a Emilia Pardo Bazán, dicindolle, si sigo aquí morro, este sol cégame, eu solo boto de menos a nosa patria e tal, e entonces ela dille, vente para Meirás. Entonces vense a Meirás, en xuño do ano 1900, e aí ao pouco tempo el morre. Entonces é unha traxedia, e morre con todo o seu proxecto de pintura sin facer, menos hai un cadro que non se sabe onde está, que foi o único que lle deixou a Emilia Pardo Bazán no testamento. Entonces el tiña un cadro que aparece aquí. Este é un retrato da nai de doña Emilia. Bueno, isto para que vexades, por exemplo, despois así, estos son os dibuixos que el facía en Argentina. Esta é a portada da revista esta. É dicir, son estes dibuixos teñen mala calidad porque os pasos que deron para chegar aquí desde a revista, pois e tal, pero son, podedes ver que son, é dicir, que non era un aficionado, que non era un aficionado, que era un tío
é dicir, que tiña unha fama ben ganada, o sea, e estamos falando que cando tiña 20, 21 anos, el cando veu para aquí tiña 22 anos. Son cousas así. Quise facer unha cousa para proxectala, pero de momento aquí non hai non hai bueno, entonces aquí hai, mira, nesta foto que desde aí non vedes, esta é unha foto do estudo del, entonces aquí arriba hai un cadro. Este cadro que hai aquí, que se ve moi mal, este cadro é un cuadro que non é un retrato, é un óleo, é unha xitana que lle facía de supoño que era ela, porque o sea, o retrato da xitana espida e el tiña unha modelo que era unha xitana. Entonces el ten aí ese cadro, e é o único que non é un retrato dos que hai aí, e que ese cuadro ele o conservou hasta que morreu e lle deixou no testamento de Emilio Pardo Bazán. Digo que é o mesmo porque no testamento aparece que lle lega a Pardo Bazán un cuadro dunha xitana, que é ese cadro. Bueno, as cousas que el fai, por exemplo, xa temos a cor, por exemplo, estes son os retratos que facía el. Este está a cor porque é sacado dun cadro. Isto é do que facía el cando estaba en Madrid, este é do ano 97. É dicir, facía estas cousas que parecían, claro, decíalle a doña Emilia, pero que si o que fai é que parece que se toca a piel, que parece que corre sangre por aí e tal, non? Este é outro, así. Bueno, é dicir, isto para que vexamos o nivel que tiña e o esquecido que está. Bueno, a cuestión é que, decir, a desgracia del foi que despois de que enferma vense para Meirás e é o primeiro hóspede que teñen as Torres de Meirás, que tan famosas son agora e tanta historia tuveron, o sea, e el cando ven para aí as torres estaban xa tardaron un ano así en inaugurarse, pero estaban rematadas. El é o primeiro hóspede que ten e o primeiro acto social que se celebra nas Torres de Meirás é o velorio de Joaquín Bamonde. O sea, que eso é a historia. Esta é unha foto del nos xardíns de Meirás cando estaba así moi maliño. Esta é a tumba del. A tumba ten unha característica que me decía que outro día me decía o Manuel Gago, decía, pero tú fixáchete que a única sitio do mundo onde hai unha tumba que teña enterrados xuntos 3 protagonistas dunha novela, porque aquí están enterrados na mesma tumba, está Joaquín Bamonde, o maiordomo de Meirás, e a súa muller, que era a cociñeira de Meirás. Os 3 son protagonistas da quimera. Entonces, en este momento a historia de Bamonde acábase e a él quedalle por facer, a Emilia di a doña Emilia Marcho levouse con el á tumba todo un proxecto por realizar, porque lo que quería facer era, non quería pintar belezas baleiras, como decía él, cabezas huecas, que o que non queren máis, é dicir, que todos queren salir moi bonitos para colgar e enseñar as súas amistades. Entonces, e aquí hai unha frase que cando ele estaba aquí, cando ele estaba así en Meirás, xa nos últimos días, é dicir, a doña Emilia relata a conversa. Entonces a conversa remata así, por exemplo, di a doña Emilia no último que conversa con él. Di, pocos días antes de morir, díjome tristemente mirando a las rapazas aldeanas que segaban hierba en nuestro prado. Esos eran los modelos que hubiese querido pintar yo. Entonces, eso era o ideal norte, que era pintar xente do común, xente normal, que non estivera mirando pro artista, que fora xente, decía, como xente brava, colores puros, situacións da xente normal, que non sean esas que me estén pedindo sempre que llas pinte bonitas, que llas retoque, que lles saco os defectos e tantos. Iso era o que ele quería pintar e é o que non puido facer.
Entón, para non vos entreter máis, simplemente, o sea, para rematar volvendo a dona Emilia, o sea, que ela ten claro, buscando todo o que ela leva escrito, as entrevistas que lle fixeron e todo o que ela foi contando, pois claro, ten frases pois que son frases lapidarias. E entonces, é dicir, eu teño aquí unha que remata unha obra que di a doña Emilia. Non digo en galego, pero doña Emilia non o escribeu en galego ni en galego, pero eu permitimo o luxo de traducilo. Entonces di: non son dada a inventar xenios, non sei se tiña en si a chispa creadora das obras mestras, só afirmo que non coñecín temperamento máis artístico nin vin en ninguén tal febre de esperanza en elos de gloria como Joaquín Bamonde Cornide. E con eso tenemos de... El perteneceu á xeración do Ente. Sí. Tiveron alguna relación, por exemplo, con Ovidio Murguía, que tamén pertencía á mesma xeración? Mira, eu os outros artistas non sei onde estudiaron, pero eu supoño que sí, que todos en certa medida, non sei se todo o tempo tal, proceden da Escola de Belas Artes da Coruña. Quer dizer, o Bahamonde empezou de pequeniño e estuvo hasta os 16 anos que marchou para América, na Escola de Belas Artes da Coruña. O seu mestre, Isidoro Brocos, foi o que el ten moitas cartas que lle escribía a Isidoro Brocos, cuarteábase con el hasta que morreu, contáballe toda a súa vida, os seus problemas, os seus proxectos, as súas amarguras, contáballe todo. E Isidoro Brocos foi o que anos despois foi o mestre de Pablo Picasso na mesma escola. E entonces eu pois non os teño estudiado, os da xeración dente, eu supoño que todos en certa medida algo deben ter que ver ca Escola de Belas Artes da Coruña, porque era o único sitio onde debía haber así. ¿Dónde está o cadro? A ver. Ahora temos que buscar o libro do Lobariñas, sí. O cadro do... No, é que temos moito chollo, Temos moito chollo que facer. Hai que chamar a Indiana Jones. Non se sabe nada do cadro. Mira, dos cadros, ao mellor teñen que ver os... Ao mellor algo teñen que ver os Franco con algúns dos cadros, porque, o sea, que decir, cando... Ao mellor, eu non sei, pero igual en Meirás, cando compraron, cando lle regalamos as torres de Meirás aos francos, ali estaba cheo de cousas. Hai cousas que as fillas de Pardo Bazán deron á Real Academia, e por iso hai moitos cadros dos que eran delas que están incluso varios de Joaquín Bamonde que están na Real Academia e no Museo da Pardo Bazán, que foi doazón das fillas da Pardo Bazán, pero hai outros moitos que desapareceron. Pero o que comentas da Xitana non... O da Xitana non aparece, elas recibirono porque é o único cadro que aparece no testamento, que lle deixa el alguén, é o que lle deixa a Pardo Bazán. Entón, ese cadro, evidentemente, tiñano que ter elas. E o retrato da doña Emilia, pois ese, o sea, coñecémolo pola foto, por o cuadro tamén. Así que... O sea, o que el quería facer foi o que despois un pouco fixo Colmeiro, o mellor, non? Pintar xente do natural e todo isto, non? O sea, el tiña unha cousa, aquí o veredes, que tiña o sea, el queríase parecer quería non imitar, pero facer un tipo de pintura como que facía Sorolla. Sorolla criticaba, porque decía que si quer facer, despois fai destas cousas así de retratos e tal, tan amanerados e tan retocados e tal, o sea, que eso non é pintura, claro. E el decía, pero si, ten razón, decía, a iso afectaballe moito, porque decía, pero que sei o que penso eu, pero non quero facer, pero que non me queda máis remedio, porque teño
ou mando todos a tal, ou senón estaba metido nunha cousa. Decir, por eso é unha vida despois de no medio desto, pois claro, o sea, está que ele en Madrid, todas esa xente metíase no despacho, tiña colas ali no despacho, pelexábanse as señoras e trataban de buscar amizades para que adiantarse na lista que tiña el para facer retratos, todos querían leválos ás festas, é dicir, el andaba, claro, o sea, el iba, todos querían presumir de que eran amigos del. E entón invitaban a todas as cousas, pero claro, ella iba a moitas cousas, pero depois tiña que traballar, porque el fixo centos, o sea, que decir, os que algunha carta, el dille a contalle a Brocos, dille, pero si este ano non sei en que mes estaba, o sea, si se levo feito 90 non sei cantos retratos, dille, pero dixo, eu aí, entón contalle dunha forma tan expresiva que di, isto non é arte, isto é unha fábrica de pasteles. O que teño eu é unha fábrica de pasteles. E entonces, eso foi a súa amargura. A Pardo Bazán non o entendía moi ben, por eso na novela, por esas cousas, se trata así bastante mal. O sea, entre eso e cando estaba enfermo, que ela di que era porque non pintaba porque xa pasara a moda do que el, e a verdade é que el cando morreu, el tiña compromisos porque tiña que lle pediran de Londres e de Nova York, porque todas as señoras que había americanas que estaban casadas con diplomáticos franceses, e como el en París era moi coñecido e a través das embaixadas e tal, entonces pedíanlle cuadros e tiña moitos, el morreu con moitos cuadros sin cumplir, non era porque pasara moda, que ele estaba enfermo, estaba a morrer. E a dona Emilia neso é así bastante dura, pero bueno, ela despois cuidaron hasta que morreu. Nas Torres de Meirás pecharon ese brán, que decir que ali na granxa de Meirás, antes das Torres, pois elas chegaban aí nos bráns e facían festas, faladoiros, ali xuntábase toda a parafernalia de Galicia, de Coruña, sobre todo de Coruña, de Marineda, como chama a doña Emilia. Ese ano clausuraron e quedou dentro solo Bahamonde, enfermo, a nai, a criada, a cociñeira, o mordomo, o cura e o médico entraban cando podía entrar, os fillos da doña Emilia mandáronos co pai, sabedes que doña Emilia estaba separada, xa había do José Quiroga tiña o castelo de Santa Cruz, entonces ese verán os fillos de doña Emilia foron para o castelo de Santa Cruz co pai e ali quedaron. Clausurouse o Meirás e solo quedan. Cando el morreu, a doña Emilia estaba en París na exposición universal e ali estaba a nai. Aí aparecen os telegramas, a nota da prensa, cando ela dá a noticia desde xa fala, é a primeira vez que se fala das Torres de Meirás, que a dona Amalia, cando fai o comunicado para a prensa, para que a prensa transmita a morte de Bahamonde, pon por primeira vez, pon a dirección, Betanzos, Sada, Torres de Meirás, porque hasta ese momento era a granxa de Meirás, que é o pazo vello que ainda existe hoxe ali. E a partir de aí empezas a falar das torres, porque xa as torres estaban acabadas. E entonces isto o que nos fai, eu esta mañá preguntábame os da televisión, e digo, que é este libro? Entonces, este libro é, para min, digo eu, unha forma así, bueno, que eu entendo como que é tan importante como cando ves un cadro. Digo, este libro é ver un cadro de Bahamonde pola parte de atrás. Que hai detrás? Cando tú vas ver un cadro, ves un cadro e dices, que cousa máis bonita, que retrato e tal. E que hai detrás desto? Por que chegou a existir este cadro? Porque hai unha historia. Este libro. Sí. Moi ben resumido. Unha pregunta máis?
Eu, como si que eres un lideiras, en que andas xa? Hai algún proxecto próximo? Seguro que non. Veña, di. Porque seguro que se lle cruzou por aí algunha outra historia. En que ando? No, este xa está acabado, Entón xa, presento aquí. Bueno, isto que está aquí é un proxecto que é esta historia que acabamos de contar en obra de teatro. E entonces, que decir, eso, isto o que lín eu aí ao final, que di a Pardo Bazán e tal, non conocín a un temperamento máis atípico e tal, é o punto final da obra. Xa non imos vela, que xa sabemos como é. Bueno, pero non as obras representadas non é o mismo que lidas. Porque é dizer, depende, o sea, esta obra feita por uns artistas ou por outros pode ser totalmente diferente, verdad, Marta? Que tú sabes moito deso, é dicir, entonces, que decir, esta historia así contada e despois representada como moitos sabedes facer, pois dalle a emoción que ao mellor lendo non lle podes, non lle atopas. Eso é diferente. O cal fai falta todo. O sea, que ter unha historia, haina que conocer, haina que ler, conocerla nun libro, conocerla representada, si se pudera facer unha película con planos ou con lugares originales, pois tamén, pero todas elas son diferentes. Estrenarás en no Pazo de Meirás, claro. Despois, pois, faremos o que podamos. Así que... Bueno, pero eso xa o vexo rematado, casi, ou non? Falta corregirlo un pouco. Pero bueno, está. E depois anda no desembre, no Observando. E despois no do Observando, e no dos Boan, que me teñen un pouco así, porque, bueno, é dicir, xa debía estar acabado, pero é o tema que estou agora, que se leva así os últimos meses a ver se o dou acabado, volvendo aos séculos escuros da obra dos Lobariñas, e a segunda parte da obra dos Lobariñas, que na obra dos Lobariñas se anuncia, porque o Lobariñas deunos unha información moi importante, que era que el tiña un códice escrito en galego, que era en pergameo, que era a historia do Observando. Entonces eso, como non podíamos meter todo un libro, que aquí o César dicíame que xa te estás pasando de páxinas e tal, así que vai no quitando, e entonces eso, pois, a ver se o dou rematado. É unha historia que hai que facela ben, porque é darlle a volta a todo o que se leva contado durante 400 anos, que eu considero que foi mal contado, con cousas inventadas que non eran correctas, e entonces, claro, facer todo eso é que hai moita xente que leva escrito e repetindo cousas que vas dicir que agora que non son certas, pois hai que facelo ben. Así, bueno, pois moitas gracias. A vos.